Hoxe vou vos aprender a facer cansiños con trapiños. Enrollamos un trapiño hasta a mitad e o outro lado do trapiño hasta a mitad. Collemos e doblámoslo así do revés hasta a mitad. Calculamos o medio e aquí poñémoslle unha goma e damoslle unha voltiña para definir ben o que van a ser as 4 patiñas do can. Despois, isto que está así hueco, doblámoslo así á mitad e collémoslle isto de aquí. E aquí, ca mesma goma que tiñamos abaixo, ou con outra goma, como vexades, damoslle unha voltiña e agarramoslle o fusiño. E con unha sementiña que pode ser un garbanzo mismamente, poñémoslle así o fusiñiño. Saluda! Se compartides este vídeo, entenderei que seguides querendo Pasa can e facer máis cousas con trapos.